Vadesme permitir que comece esta presentación aportando datos. Os datos son que no ano 2000, no noso Concello de Laza, había un censo de 2027 persoas, das cales 1014 eran mulleres e 1013 eran homes. Desgraciadamente, no último censo do ano 2022, temos en Laza un censo de 1205 persoas, das cales 573 son mulleres e 632 son homes. Isto supón un descenso de poboación casi dun 50%. Despois de dar este dato, creo que xa sabedes cual é unha das principales causas por as que eu me presento a estas eleccións. Vale, para aqueles que non me coñezan, eu son Juan Ramón Álvarez Álvarez. Estou casado en Matamá e teño dúas fillas. Para estas eleccións contamos cun equipo de xente cun gran entusiasmo, cunha gran capacidade e, sobre todo, cun gran entusiasmo, con ganas de facer deste pobo que medre. Temos visitado todos os pobos do Concello. Temos falado con todo tipo de xentes, con mulleres, con homes, con nenos, para coñecer o seu día a día, as súas carencias, as súas necesidades, todo aquilo que precisan. Vale, en base a eso estamos traballando para elaborar un programa real, que sea viable, que sea eficiente. Para todo ello vamos a pedirlle a todos os cidadáns do noso Concello que depositen en nós o seu apoio para poder levar a cabo todos estes proxectos.